sexta, se non me acordo mal, reunión de primavera, aínda que algo tarde, da nosa Sociedade Galega de Pastos e Forraxes. E desta vez, aproveitando tamén todos os outros 2 días de xornada de desenvolvemento rural, pois achegámonos a unha zona que coñecemos ben, que son os Ancares. Pero deixo aí, xa vides despois, non fai falta. Ben, aquí coñecemos ben, xa fixamos xa unha reunión centrada no vacún de carne, con experiencias e, bueno, con visitas. Outra tamén na zona de Valeira, que, bueno, non foi na zona toda de montaña, pero bastante preto de aquí. Pero nos faltaba chegarnos a un sector como o Cabrún, que históricamente foi moi importante, que históricamente representou pois o uso e o mantemento de moitas das superficies de aquí de montaña, e que últimamente na decadencia un pouco do censo de Cabrún que temos por toda Galicia, pois aquí foi bastante importante nestes últimos anos. Si ben, sí que vemos que pequenas experiencias e bueno, verémoslo ao final da mañá, sí que hai xente pois traballando e facendo novas experiencias e aportando novas ideas, novos sistemas de manexo, novas formas de evitar ataques e de ter os animais pastando día e noite sin sufrir baixas polo lobo. E, bueno, quixemos achegarnos aquí. Ben, para comezar, falará a Rosa Mosquera de experiencias sobre queimas controladas, xa que, bueno, ás veces dominar o monte non só se pode facer con animais, senón que hai outras ferramentas que nos permiten transformacións máis rápidas ou incluso, pois, bueno, controis de zonas que non se poden mecanizar. Así que, bueno, paso a palabra a Rosa, despois seguiremos xa con Eloi e José, e veremos despois con Miguel como evitan ataques, e discutiremos un pouco todos ao final como vemos o sector neste territorio que precisa de moitas cabras para o seu mantemento. Sen máis, adiante. Hola, buenas. Bueno, sí, y yo también me voy a ir para ahí porque no veo y no estoy en mi mejor momento. Estoy un poco mareada por culpa de una medicación y voy a tener que hablar así y no voy a poder girar mucho la cabeza para miraros porque me cuesta, ¿vale? Y le pedí que me dejara el tal, pero no puede ser. Bueno, en primer lugar agradecer a Joan y a la asociación la invitación para estar presente aquí, mostrar el primer ensayo de muchos, espero, al menos, bueno, por ahora sé que este año empezamos otros 2 más en la zona de Ancares. ¿Por qué nos vinimos desde la Universidad de Santiago de Compostela a la zona de Ancares? Bueno, creo que es la parte cultural y la parte que nos gusta es muy obvia, pero también porque creemos que tiene un buen sistema de comercialización de sus productos a través de la Carqueixa. Creo que es una comunidad muy bien estructurada y claro, eso es muy básico para que los investigadores podamos hacer cosas y trabajar y promocionar ya lo que de fondo está bien hecho, ¿vale? Entonces, uno de los estudios el primero que hemos hecho y que está finalizando es la experiencia Open to Preserve. Es un proyecto Interreg-Sudoe, que significa que se da financiación a través de la Comisión Europea en la zona de Portugal, Francia y España. Y bueno, la verdad es que aprendemos mucho de distintas formas de gestión por distintos motivos de tipo social. Y ya os contaré porque a mí Francia me sorprendió mucho. Bien, los objetivos de Open to Preserve son básicamente
combinar el herbivorismo guiado y el fuego controlado. Es que me cuesta, perdón. El herbivorismo, uy, esto me hace mucho ruido. Es el principal, bueno, hay 3 objetivos. El principal objetivo es la combinación de lo que es la herbivoría con la quema, como decía Joan, porque la quema controlada tiene una serie de ventajas muy, muy obvias. Lo primero es que controla el matorral de forma, para aquí, más económica, porque no repercute económicamente, o sea, no es algo que tenga que pagar el ganadero o el agricultor. En Francia, por ejemplo, que si hacen las quemas les pagan más a los agricultores ganaderos. Y en Portugal y en Navarra pues pueden hacer, o sea, se han dado cuenta que es una herramienta muy efectiva. La administración no puede abordar el coste de esas quemas y lo que hacen en Navarra es que han formado a los agricultores ganaderos diciéndoles en qué momento se puede aplicar esas quemas y simplemente las desarrollan. Bien, se ha hecho una vez que se quema, la idea es probar con animales, o sea, mantener, o sea, es decir, tú quemas y que esos rebrotes se puedan ser utilizados por animales. Había 2 tipos de animales en el estudio, era el ganado ovino y el ganado equino. Nosotros nos quedamos con el ganado equino, ¿vale? Como en alguna zona de Francia y de Cataluña, mientras que los de ovino pues estaban en otra zona de Francia, en Navarra y en Andalucía. Bien, y la idea es un poco ver qué es lo que pasa pues con distintos factores, ¿vale? Entonces vamos a ver un poco cuál es el comportamiento. Nos centramos sobre todo en la biomasa, cómo evoluciona esa biomasa. En segundo lugar, nos centramos en un tema que creemos que es de mucha importancia, como es el cambio climático. En 2 aspectos. ¿Cuáles son las emisiones de gases de efecto invernadero a la atmósfera? Pero otro aspecto muy importante que tiene que tener una repercusión muy importante para el ganadero y para el agricultor y para el forestal, que es el secuestro de carbono. Estábamos hablando ahora, Joan y yo, que viene de Eslovenia, y hablábamos también un poco de lo que ese carbono se secuestra. Vale, pues se tiene que pagar. Bueno, pues el carbono que se tiene que pagar porque es capaz de retirar gases de efecto invernadero de la atmósfera y eso tiene un valor. ¿Qué pasa con Galicia? ¿En dónde está Galicia en medio de cómo está de carbono Galicia? ¿Cómo creéis? ¿Tiene mucho? ¿Tiene poco? Poco? Pouco ou moito? Bueno, pues Galicia para mí es una zona privilegiada en cuanto a carbono. Os diré que tengo varios científicos y gente que cuando hacemos las publicaciones de nuestros estudios, etcétera, que me dice, esos niveles de carbono que tú tienes no existen, son completamente imposibles. Y digo, pues yo es lo que tengo. ¿Y por qué tenemos tanto carbono? ¿Ideas? Efectivamente, porque la principal fuente de carbono es la biomasa. ¿Vale? Ese carbono se genera a través de la captación de luz por parte de las plantas. Está que Galicia, en cuanto a temas forestales, es de las más importantes. Es la zona de mayor crecimiento forestal de toda Europa, ¿vale? Para que nos hagamos idea. Entonces tenemos una capacidad para secuestrar carbono muy brutal. Los niveles de carbono, ¿sabéis qué niveles tenemos más o menos en suelo? Tanto non. Bueno, pues fuera de aquí andan en torno a un 0,5% y por debajo. Esos son suelos en carbono. Yo tengo suelos con un 20%, ¿vale? Bien. Entonces, para mí el carbono es fundamental. Lo que pasa, y se comentaba con Joan, es que el pago de carbono en la actualidad se hace a través de los proyectos de captación de carbono, lo que les llaman los proyectos de absorción de carbono. Si entráis al ministerio, veis que allí se pueden pagar, ¿vale? ¿Y en qué consisten? ¿En qué miden? Solo miden el secuestro de carbono que se produce por el árbol, ¿vale? Galicia es de las que más crece, tiene mucho potencial. Limitantes que tenemos, que solo computan a día de hoy aquellas poblaciones que se hacen después del año 2012,
¿vale? Eso, claro, nosotros tenemos un 70% que ya eliminamos. Pero tienen otro problema mayores, y es que el suelo no computa. Y el suelo es la parte más importante del carbono en los ecosistemas terrestres. Representa el 85% del mismo. Y eso tiene un valor, ¿vale? Y en ello estamos. Bueno, pues dicho esto, decir que la experiencia se inició para un poco para daros contexto, ¿no? Y ver un poco qué es lo que hemos conseguido. Tenemos una experiencia piloto en Galicia, lo hicimos con el Monte Vecinal Mano Común de Rao, muy amables. La verdad es que da gusto trabajar con ellos y en colaboración con la Carqueixa, ¿vale? Y estuvimos también con los agentes forestales, súper amables, súper colaboradores, que para poder hacer la quema en el momento preciso que se debía hacer. El sistema en Ancares, no sé si lo conocéis, pero básicamente las personas que desean que se les haga una quema prescrita, que solo puede hacer la administración, fannas, teñe que cubrir un papel e faise por orden de entrada, pues vanse facendo as quemas que correspondan, vale? O problema temos outro problema para facer quemas prescritas, e é que a ventana de actuación é moi pequena, é dicir, solamente poden facer queimas con todas as garantías de que non vai haber os incendios que saen fora de onde deben de estar, pois máis de en torno a 10-12 días, vale? Entre os meses habitualmente de xaneiro e febreiro, porque tampouco é fixo, e iso complica moito a xestión. Este problema tamén o teñen en outras comunidades autónomas, e o que fan é formar os gandeiros para que neses días, con moito menor carga por parte da administración, se podan facer esas queimas. Bueno, neste caso, o que se fixo foi unha queima controlada de 6 hectáreas, basicamente. A vexetación que abundaba na zona onde fixemos é unha uceira, vale? Donde dominan as ericas, a caluna, e tamén temos xestas como o citisus ou o chamaspartum, que é a carqueixa. Estas dos son moi importantes. Falaba fai pouquiño con Miguel, e claro, decíame que só con uces non se manteñen as cabras. É normal, e aínda que gustalles, lle comentaba eu que eu se me poñen tarta todos os días, pois non a tomo, non podo. Vale, hai que ter algo máis. E as uces teñen un problema dentro do punto de vista nutritivo, e que teñen uns niveis de proteína moi baixiños. Entón, a combinación con especies como son as xestas, pois veñe moi ben. O toxo veñe moi ben porque ten un nivel de proteína moito máis alto, vale? Pero bueno, iso é un pouco o que nos encontrábamos. O que fixemos foi facer controles. Aos investigadores gustanos facer controles, e os controles normalmente para facelos pregunto a xente da zona, que é o que faz habitualmente, para ver se o que promoñemos nós é mellor ou é peor, porque non creo que é o que lle importará o gandeiro. Entón, o que facemos é unha queima controlada en toda a zona. O que fixemos é cercar unha hectárea na que metemos gando equino e outra hectárea na que non o metemos, vale? Para ver un pouco o control, porque é o que se fai habitualmente. Fais unha queima, ou aparece unha queima, entón a veces non queremos saber que tasa de recuperación ten eso, e non se pasta. E despois tiñamos unha parcela duns 2.000 metros cuadrados na que non fixemos nada, nin queima, nin pastoreo, vale? Para que se a xente nos pregunta, pois un pouco vexamos como facemos. Non sei moi ben, pero bueno, aí hai fotos da queima, fixose moi rapidísimo, eu creo que estaban desbrozadas a 6, o sea, coa queima a 6 hectáreas, dende logo nunha mañá, unhas 3 horas, unha cousa así. Desgraciadamente eu non pude estar. E o propietario da zona, o que me decía, o responsable da zona, o que decía era que isto facelo eu, costame, falaba de uns 200-300 euros por hectárea, co cal o gandeiro é moito máis barato. Fixemos cos servicios cos de PRIF, en febreiro do ano 2019. Bueno, facemos controles con drons,
vale? O sea, podemos facer moitísimos tipos de muestreos, hai muestreos que se fan indo ali moi costosos, laboriosos, cortando herba, etc. Pero hoxe, cos drones, permítenos, por exemplo, saber un pouco como vai evolucionando a biomasa. Non se ve moi ben, pero aquí tedes todas as fases do incendio, un pouco veíase tamén como quedaba a vexetación. Se tendes interés en ver como se fixo a opinión, como se fai o control do dron, como se fai a queima controlada, temos un vídeo, vale, que podedes ver na página web, pero esta presentación vai vos quedar aquí, co cal tendela aí, vale? Bueno, isto é o resultado do que nos dice o dron. Tendes na primeira esquerda, tampouco teño punteiro, bueno, pasa nada. Na primeira esquerda é antes do pastoreo, vese verdiña, vale? Despois do pastoreo é a segunda, e a continuación, canto máis verde, máis vexetación hai, vale? E na última, que non se distingue ben, vese que esta parcela daqui, esta daqui, é máis o verde máis intenso que esta daqui. Esta foi a que non se pastoreou, esta a que se pastoreou. Se tendes preguntas sobre o tema dos drons, Javier Santiago é o responsable bueno, meu compañeiro, é o responsable de facer este tipo de estudios no grupo de investigación. Ben, e viñeron a visitarnos os franceses, os andaluces e os portugueses. Despois de 4 meses, o aspecto que tiña a nosa vegetación era así. E fixadevos, bueno, creo que se ve ben que nós temos verde, que son os retoños, os brotes, porque as uces están moi ben adaptadas ao fogo porque teñen brotes que son capaces de sair das raíces, da parte baixa. E eso ten unha alta calidade nutritiva, porque ten contido en proteína alto. En Cataluña, 1 año e pico. En Portugal, 10 meses. Quero decir, quedaron sorprendidos. De repente xa podes meter o gando, nós temos que esperar 1 ano máis, vale? Esa produtividade que temos en Galicia, que non usamos, pero que a temos. Hai que enfocala ben. Bueno, vemos en Cataluña que fixeron eles chamanlle os esqueletos, o que queda, esas ramas que quedan tras a queima, sabedes que os troncos non desaparecen. Bueno, esas ramas, o que fan eles é de bozala. Nós non os dixemos hai que abaratar costes, a ver que pasa. Ademais, que se incorpore no chan, que iso é carbono que van po chan, que dura bastante. Bueno, e metemos en setembro do ano 2019, cortamos queimamos en febreiro, de informe increíble para o resto da xente, e o colocamos. Bueno, fixemos moitas cousas, unha malla electrificada, preguntamos a Miguel, que é o experto nese tema, falamos e conseguimos cabalos, vale? E os cales implementamos un sistema GPS para ver que era o que prefería. Bueno, o que fixemos é controles de vexetación antes de queimar, en xaneiro de 2019, despois de queimar en marzo de 2019 e despois a saída dos animales en decembro de 2019 e de 2020. E fixemos tamén estudios un pouco complicados, non se ve ben, de biodiversidade, porque a biodiversidade é fundamental para mellorar a resiliencia nos sistemas de pastoreo. Miramos a ver, tamén porque era importante para nós saber se esas queimas, que dentro do punto de vista ecolóxico poden ser discutidas, pois eliminan especies que teñen que ser protegidas nos ancares. Claro, iso xa temos pros e contras. Ben, o que atopamos, fixemos un estudio cando fixemos o tema da queima, a ver que temperaturas acadaban. Non só non se supera nunca os 25 grados centígrados, co cal é fantástico, porque non estás destruindo, non é como unha queima intensa que se produce por un fogo incontrolado. E iso creo que o vedes ben os que tedes queimas prescritas, porque sodes capaces de pastorear os 6 meses, pero na zona en donde a queima é incontrolada tarda moitísimo máis en recuperarse, vale? Así, moi brevemente, da parte da biodiversidade, de comentarvos que especies que se consideran importantes aparecían, vale? O sea, que dese exenxo podemos estar máis ou menos
tranquilos. Bueno, fixemos ademais muestreos de gases de efecto invernadoiro. Bueno, estamos facendo unha queima, facemos un pastoreo, todo é problema con gando, non podemos consumir carne, o cal é un error enorme. Xa explicarei despois por qué, porque se producen máis emisións de gases de efecto invernadeiro, vale? E nos, bueno, medimos 3 gases, o CO2, o metano, que ten un potencial de quencemento de 84 veces o do CO2, e o óxido nitroso, que ten un potencial de quencemento de 264, vale? Son distintos. Tamén é certo que a duración na atmósfera é menor deses gases con respecto ao CO2. E fixemos cursos, un deles viñeron os da UME de León. Vamos facer, antes que me olvide, agora en outubro vamos facer unha visita ás parcelas para que aqueles que querades velas, enviaremos a información, se Joan lle parece ben, que non o vexo ahora. Bueno, se a Joan lle parece ben, vamos facer difusión a través da sociedade, vale? Ben, que resultados atopamos? A verdade que se ve mal, non, fatal. Ben, en principio, do solo eu destacaría que hai un incremento de pH inicial, eso é, bon, pero é lóxico porque estamos queimando unha vegetación cuxo componente principal é o calcio, desde un punto de vista mineral, co cal é lóxico que incremente algo o carbono, o pH. Incrementanse tamén cando facemos, comparando a queima e pastoreo coa queima sola, incrementase tamén o secuestro de carbono vinculado a partículas finas. Porque, non o contei, pero o carbono non é medir o carbono no suelo. O carbono hai que medir o carbono a que partículas está asociado. Porque se o carbono está asociado á area, a partículas máis grosas, área fina, área grosa, ese carbono, en canto hai un laboreo, ese pérdese moi facilmente. Pero o carbono que está vinculado a partículas finas, como as arcillas, ese pode durar centos de anos. Entón non é que quites carbono da atmósfera, é que o quitas e o mantés moito tempo, independentemente do tipo de laboreo que fagas. E iso ten unha gran importancia. Non só aquí, pero en xeral, cando metes gando no monte, a nós o que nos dá en Galicia é que se incrementa a capacidade de secuestro de carbono no suelo. E diredes, que cosas me cuentas? Pois é así. E o motivo é que en Galicia, un dos motivos por que temos tanto carbono é a biomasa é un motivo, pero o pH é outro. A ese pH hai moi poucas microorganismos no suelo que actúen e que mineralicen a materia orgánica. Co cal moitas veces o que temos é unha pesade, por exemplo, nun piñeiral de pino radiata. A veces camiñades por el e vades pisando como se foran almohadas. Bueno, iso porque non mineraliza, está aí. Sin embargo, se metes gando, eso o que ocurre unha reacción, baixase a relación carbono-nitróxeno, o nitróxeno é o deficitario coas heces os ouriños dos animais e se incorpora no solo. Ese é o motivo porque incrementa en Galicia o carbono no solo. E non solamente dá aquí, sino que nos dá que se vai activar os ciclos de nutrientes, aumentar a biodiversidade. Tamén desde un punto de vista facemos estudios de microbiodiversidade microbiolóxica do solo. É lóxico porque o que fai é activar os ciclos de nutrientes. Eso non é solamente pasa co carbono, que senón tamén pasa con outros minerais, como por exemplo calcio, magnesio, etc. É que se ve fatal, eu sinto moito, pero non se ve nada ben. Pero bueno, hai vedes diferencias notorias. Cando vedes as columnas altas, esas son as do pastoreo, vale? Ben, que pasa cos gases de efecto invernadoiro? Bueno, pois primeiro vemos o de CO2, vedes que son moi variables, porque, bueno, é unha medición complicada, porque hai que ir todos os meses, vale? En xeral, temos que depende da vegetación que temos por riba. No caso da queima prescrita son maiores cando se compara con zonas no queimadas, é un pouco
lóxico, pero vais amortiguando a medida que a vegetación se vai esos residuos se van incorporando ao suelo. O que si nos deu é que o metano, que ten un potencial de quecemento de 84, as emisións foron negativas en todos os tratamentos, o cal, bueno, é bon. En canto ás de nitroso, con maior potencial de quecemento, prácticamente hubo emisiones nulas coa atmósfera. É dicir, estes que somos máis preocupantes, pois non tiveron, dende un punto de vista edáfico, demasiadas problemas. A biomasa, isto creo que sí que se ve mellor. Evidentemente, bueno, o que a verde é fogo prescrito máis pastoreo, e a esquerda é antes de empezar, e despois vedes como vai evolucionando a vegetación. En laranxa son as zonas onde non metemos gando, e en verde as zonas onde metemos gando. Aquí tivemos un problema, comentaba cabalo, e o cabalo pois non, consumía, desde logo as herbáceas todas, pero as uces non as consumiu, como ben decíamos, falábamos antes con Miguel, todo o que nos desexáramos. E o gandeiro díxonos, mirade, eu creo que a vaca, esta que teño eu, que sí que vola consume. Metemos a vaca, consume algo, pero tampouco chega a consumila. Co cal, o seguinte paso para nós, no mesmo sitio, vamos meter cabra, vale? E intentar combinala con especies leguminosas para mellorar o nivel nutritivo desa zona, con a sementeira de xestas ou incluso máis sinxelo que eso, metendo os animais antes de entrar na miña parcela en zonas de xestas que están semilladas, para que coas súas heces fagan unha sementeira máis económica, vale? É un pouco a idea hacia onde vamos. Ben, isto é o único, bueno, non se ve moi ben, pero o que comenta é que o que ocurre, como evoluciona a vegetación, non? Bueno, pois vese que a da boecia se incrementa en zonas non pastadas, porque nas zonas pastadas gusta, é unha planta que gusta, unha especie de buz. A gramínea que comentaba antes, ou que a Agrostis curtisi, que é a que mellor se dá nestas condicións, desaparece das zonas pastadas, porque é moi consumida moi ávidamente por o animal. E poucos efectos se ven sobre as ericas. A carqueixa foi consumida de forma preferencial polo cabalo. A carqueixa é unha leguminosa, ten un maior contido en proteína, non é tan boa como a xesta, de feito se ve. Normalmente a carqueixa está en zonas máis pobres e a xesta está en zonas máis ricas, e iso notase, pero como esta zona é tan pobre coas uces, pois consumían de forma preferencial esta leguminosa. Non se ve, pero despois, como va a quedar a presentación, xa miradedes, vedes un aspecto diferenciado, con moitos máis ocos na zona pastoreada, que dan as uces como por montículos. E na outra estableces un continuo. E na parte de arriba hai unha cerca no medio e vais a ver. Ben, no pastoreo é importante facer un análisis da vegetación inicial, vale? Que tipo de alimento temos aí para que o animal poda consumir. E coldo, que coñeceredes todos, o que fai é facer mistura de especies animais, vale? Co cal nos permite seleccionar o animal, facer un seguimento de carbono importante. Galicia ten un importante potencial producivo e en Francia, como decía, a queima se asocia ao cobro da PAC. Cada 3 anos están queimando. Bueno, isto é unha foto do efecto do pastoreo de outras zonas que temos, non? Simplemente era un toxo, era decir que esta zona daqui é unha zona control, en donde a vegetación é moito máis abundante que aquí, e polo tanto, co tema do control de incendio é claro, que este consumo reiterado que fan as especies animais cando están ávidas de consumir determinadas especies vegetais fai que agoten a planta. É dicir, nos temos ensaios nos que un toxal que se desbrozou para que se fora moito máis barato deixando cuadrículas de 10 por 10,
de 10 por 10. Os animais empezan consumindo as follas do toxo. A continuación, o que fan a planta responde xerando máis brotes tenros. Se eses brotes son consumidos, a planta morre, vale? É reemplazado por erva. Ten un efecto claro de pisoteo. Isto é o que comentaba eu de acelera o ciclo de nutrientes. É unha proba boa de que acelera o ciclo de nutrientes é que a zona pasa a ser reemplazada por erva. A erva é moito máis demandante, demanda moito máis nutrientes que os arbustos, porque os arbustos teñen un sistema radical moi potente e son capaces de coller nutrientes de onde non os hai. Vale? Pero a erva non necesita na parte superficial. Entón, coa entrada do pastoreo, o que se fai é producirse unha dinamización de todos os nutrientes que hai no solo e aparecen especies que están adaptadas a esos sitios máis fértiles. Iso significa que eu teño máis follas que me secuestran máis carbono que se me vai incorporar no suelo. Non o podemos ver, pero estos son fotos das distintas especies como foron consumidas. A verdade que vexo moi pouco, non sei se o vedes mellor dende aí, pero bueno, como debilidades da queima e o pastoreo, vemos que sobre todo o tema da ventana, no? na que esa queima prescrita se pode facer. Como fortalezas, bueno, pois na zona pois que había moi boa relación entre os distintos axentes implicados e que se nos permitiu facer de forma axeitada o noso traballo. Como amenazas o tema do incendio e como oportunidades pois vincular o que a produción da terra a actividades comerciais como son as da cooperativa Carqueixa, que para a miña forma de ver teñen que expandirse a través do desenvolvemento da bioeconomía. Eu creo que hai moita investigación que desenvolver aí para obter produtos ou conseguir produtos que todavía non sabemos nin que se poden empregar, como para obter produtos do terreno. Me explico. Por exemplo, os ourizos do castiñeiro. Hai estudios que han desenvolvido unha tecnoloxía nas que se obteñen material que unha fonte, unha materia prima, por exemplo, para a fabricación de cosméticos. Que potencial de alternativas fáciles podíamos ter nós para vender os demais? Pois aproveitar esa biomasa. Unha delas é o biochar. O biochar é a queima da vexetación en condiciones sen oxígeno que teñen unha gran capacidade de secuestro de carbono. E ten tanta capacidade que en Xapón xa está admitida por parte do Estado e por parte do IPCC, que é o panel intergubernamental do cambio climático, para que se pague por ese carbono que secuestra o biochar. E o biochar é un fertilizante moi bon, vale? Sobre todo vinculado a aumento da disponibilidade de fósforo, cuxos recursos minerales pues están agotando, ¿no? Parece que nos vamos a quedar sin fósforo para el año 2050. Quero decir que temos moitas posibilidades. Eu creo que, ademais do gando, temos moitas posibilidades. E que ven dispois, bueno, pues temos un proxecto, denos un proxecto nacional de uns 150.000 euros, donde vamos a probar nesa mesma zona a evolución da vegetación para ver como é o control con sementeira con cabra. E despois acaban de nos dar un proxecto LIFE de cerca de 400.000 euros, no que vamos facer, estamos buscando zona para facelo, o sea que se hai alguén interesado que nos quera axudar a encontrar unha zoa, pois agradeceríamos moito.
a instalación vai na facer Servitec, porque nos dixo ya a universidade que iba a contratar xente da ZOA para hacer as labores, e para nós é importante. Bueno, en que consiste este experimento? Bueno, vamos a ter que restaurar 4 hectáreas dunha zona incendiada, vale? E queremos facer unha restauración que vai ser moi rara, vale? Por eso digo que a lo mellor non todo o mundo quere. Rara no senso de que nas 4 hectáreas non vamos poñer unha sola especie, non, vamos a poñer mayoritariamente castiñeiro, habrá zonas tamén de piñeiral, e vamos mezclalas con outras especies acompañantes como o serval dos caballeiros ou especies arbustivas como os arándanos. Imos introducir plantas melíferas porque hai un interés moi grande na produción de mel asociadas a elas, e imos poñer unha hectárea de terreno nesas 4 hectáreas, e vamos facelo unha zona alta e unha zona baixa, vale? Isto farase antes de que remate o ano. E estamos facendo cooperacións con Agacal para poder medir o carbono en distintos suelos, vale? É unha liña de investigación que estamos desenvolvendo agora, non solamente o carbono se está no solo, sino a microbioloxía e a biodiversidade de microbioloxía asociada a ese solo. E, por exemplo, fixemos un estudio de 21 explotacións gandeiras de leite, en donde observamos un incremento dun 10% de carbono nas zonas donde se plantaba maíz, se previamente tiñamos plantado erva, vale? Frente ás que solamente se plantaba maíz un ano tras ano. Eso tamén nos lo dicen algunhas empresas que se dedican a sementar o millo, porque nos coméntanos que moitas veces o que ocorre é que sementan millo durante unha serie de tempo e despois deixa de producir, aunque eles o fan todo según o protocolo que teñen establecido, vale? E iso é porque falta carbono. Estamos solicitando ahora mesmo un proxecto que a Carqueixa ou esta zona tamén a idea está incluída, no que o que vamos a facer é un estudio de 20 explotacións en réximen de agricultura ecolóxica ou de agricultura convencional, con sistemas agroforestales, é dicir, con introducción de arbolado ou non. Vamos a facer comparativas a nivel, pois un pouco como os contaba ahora, vegetación, herbáceo, solo, etc. Pero tamén vamos a hacer comparativas a nivel de cadena de valor, é dicir, que vende, que se vende, que sae de aí. Podemos meterlle, aumentar o valor, e hai alternativas, podemos facer biochar ou máis aínda por riba. Podemos crear unha etiqueta de valor vinculada á práctica agroforestal, pero isto nos permitiría desenvolver un modelo de negocio que pode funcionar, pero non nos vamos quedar aí. A idea é que un bo modelo de negocio con unha boa xestión non é suficiente para que unha explotación teña éxito, sino que hai outro aspecto que é moi importante, que é o ambiente de negocio, entendido por transferencia de coñecemento, sobre todo, e sobre todo por políticas axeitadas que che permitan desenvolver esas actividades que de por sí teñen que ser rentables. Bueno, isto é simplemente un aspecto do prototipo que temos de herramienta para poder calcular o carbono no solo. O que, os agricultores o que teñerían que poñer é a cantidad de fertilizante que botan, meter a carga gandeira que teñen, que árbores teñen, que densidade teñen eses árbores, e as salidas que teríamos, é dicir, miramos o arbolado, e a produción de arbolado, a pasto e o suelo, o análisis de suelo en carbono, calcula o almacén de carbono e o gases de efecto invernadoiro. E che daría un balance como este, donde medimos de forma modelizada todos os compartimentos e sabemos se ese sistema emite carbono ou, polo contrario,
o secuestro. Estamos traballando, mostramos isto ao Ministerio para que un pouco veamos que o que facemos teña un pouco de xeito e que poda ser contemplado por as administracións públicas, porque para a administración pública agora o único que conta é as emisións que fai o gando, independentemente do que se produza, e por outra banda o secuestro de carbono que teñen os árbores, olvidándonos dese 75% de carbono que hai no solo e que en Galicia se xenera. Moitas veces e pediros disculpas porque eu estou mareada e a dar voltas e así a veces perdime un pouco. O sinto, vale? ¿Tens alguna pregunta? Rosa, empezo eu cunha primeira pregunta antes de que chegue o micro. Podemos ter esa ferramenta a disposición aberta de cálculo? Sí, é unha ferramenta, é un prototipo, é unha ferramenta que está feita para Abedul, para Bidueira, é unha ferramenta que está feita para Piñeiro Radiata. É un prototipo, porque o truco non é que eu teña unha gran ferramenta, o truco é que recoñeza o propio Ministerio. Entón, estamos solicitando axudas para que se financie a expansión, vale, deste tipo de ferramentas. Pero digamos que o cuello de botella neste momento está no que o Ministerio admita ese secuestro de carbono no chan. A Xunta de Galicia, bueno, a través falamos moito temos moi boa relación, bueno, con todos, pero pero quero decir que son moi conscientes no que é na parte de cambio climático, na oficina de cambio climático. Eles teñen, porque, o sea, é dicir, hai que entender un pouco o sistema. O panel intergubernamental de cambio climático é encargado de decir como se fan os cálculos para que ese carbono poda ser pagado, vale? E ese carbono e eses cálculos son moi groseiros, fano moi unha ovella andame igual o que pese o tal, cantas tes tanto, pois emiten tanto e tanto, e dalle igual o peso, dalle igual todo, vale? Digamos que é moi grosera. Pero hai posibilidades de facer estudios ferramentas máis concretas en dos niveles máis baixos. E o máis baixo de todo, que sería o que podría contemplar o solo, teño que propoñer o Ministerio para que o acepte o panel intergubernamental do cambio climático e poda entrar ese carbono como parte do mercado. Entón, o primeiro, evidentemente, é demostrar que temos capacidade de secuestrar carbono, o segundo é ter ferramentas, pero é moi fundamental ese diálogo que se establece con tal. Boas noticias do diálogo, por exemplo, que se establece en canto a pastoreo extensivo. Resulta que, como sabedes, hai un movimento de que non se debe de comer carne, vale? Ese é un movimento que está moi extendido. E, bueno, cando estás... Claro, eu pregunto, isto por qué? Eu non o entendo. Entón, cando intentei indagar máis en algunhas reunións que tivemos, pois o tema ven dun modelo como este, vale? Pero que foi producido en Holanda, en Australia e en Dinamarca. Eles só traballan con modelos intensivos, é dicir, eles teñen os animais estabulados, traen a comida de fora e dicen, é que como eu teño que traer a comida de fora, ese carbono producese non sei onde, teño un montón de enerxías renovables, pois o problema que teño é que teño que deixar de comer carne. Claro, nos preguntamos desde Brasil, España, vale, e se quito o gando do monte, quen vai manter o monte para que non haxa incendios? Eso como facemos? Xa non contemplades. E a contestación foi, eses modelos son moi complicados de calcular, vale? O sea, para que vos hagades idea un pouco como é o tema. Entón, creo que España e Galicia a que ten que mover un pouco que se faga esas medicións que sean recoñecidas de forma eficiente por quen teña que recoñecer para que podan entrar directamente no mercado de carbono. En onde están as conversas? Bueno, pois xente do País Vasco
nunha reunión, comentábame que nos cálculos de emisións de gases de efecto invernadeiros asociados á gandeiría estáse plantexando que cando se paste estes sean 10 veces inferiores a cando se está producindo en sistemas intensivos. Vale? Iso é moi importante porque digamos que fará unha distinción clara entre o que é o pastoreo extensivo e o pastoreo intensivo. Para sair un pouco mostrando a trascendencia deste punto, non sei se vos acordades, pero nos últimos meses hubo un acordo de Feiraco para reducir a pegada de carbono da cooperativa e o que fixo foi plantar, un acordo para plantar árbores. Porque neses métodos de cálculo, neses sistemas que sí computan nos secuestros de carbono, como decía Rosa, só computa a parte arbórea, a parte aérea. Co cal, sí que se teñen en conta o carbono que se almacena na madeira. Pero unha cooperativa eminentemente agraria como é Feiraco non está apostando pola parte importante, como está dicindo Rosa, que sería a fixación do carbono no solo dos seus propios cooperativistas. Entonces, temos que mirar para o chan e conseguir que a administración e os cálculos estes cheguen a valorar ese carbono fixado. Imaginádevos que a día de hoxe un dos principais puntos que serviu, que fixo que pechara a central térmica das Pontes foi un carecemento dos dereitos de emisión de carbono. E eses dereitos de emisión é un mercado e é un movimento de capital a nivel internacional moi importante que cada vez vai xogar máis e que debemos conseguir entrar nel, dado que temos unha gran capacidade de fixar carbono nos solos e que a gandería extensiva que debemos promocionar en Galicia vai xogar un papel moi importante, pero necesitamos que compute, porque senón simplemente non se ten en conta. Só unha cousa, a GACA está facendo ahora un estudio non solamente da pegada de carbono que teñen tanto os seus produtos ou a superficie dos seus asociados en 100 explotacións. E a nos pedirnos que fixéramos cálculos da capacidade é dicir, eles teñen claro que algunhas van emitir, outras van, porque, sabedes que todos vamos a ter que ser climáticamente neutros por 2050. Son cifras que se están movendo por aí. Entón, o que eles queren saber é como poden, en caso dunha explotación non sexa climáticamente neutra ou que emita, como pode compensar dentro da súa explotación esas emisións. E claro, a solución é poñer árbores. Tú podes poñer árbores a solución recoñecida no que son os bordes das túas parcelas, eso vaiche recoñecer, pero claro, o que é interesante é que compute e que se recoñeza o solo. Se hai unha iniciativa internacional aprobada na Cumbre de París, que é a iniciativa 4x1000, que di que se somente incrementamos no solo o 4x1000 en carbono, contrarrestaríamos todas as emisións de gases de efecto invernadeiro na atmósfera. Eso está moi en conta, o sea, esa filosofía que está aí está aprobada, digo que non está en consonancia co feito de que solamente 6 dos 198 países firmantes contemplen o solo nos seus cómputos. Vale. É complicado. Fixadevos se o tema é complicado e hai que... Vou. Pero deixademe acabar porque sí que queremos que... Quería un pouco acabar esta discusión sobre o tema do carbono. Pero fixadevos se é complicado que a mesma GACA ten un proxecto feito nos anos anteriores que mediu carbono en Nova Cun de Carne e que os resultados de establecer os métodos de cálculo estándar sobre eso era que se emitía gran cantidad de carbono por parte das ganderías de vacún de carne, cando si empezamos a mirar con outros métodos de cálculo que empezan a ter en conta o que acontece no chan,
chegamos a ter ganderías que secuestran carbono. Entonces, necesitamos que isto empece a funcionar ben e se calcule ben. Adiante. Sí. Eu, sobre o estudo da GACA, hai que estar un pouco pendentes deles, porque aquí fixérano coa cooperativa de Villaverde, que está aquí ao lado, e saía que emitían máis CO2 que en intensivo. Eso era por unha das cousiñas que quería comentar. Despois, outra cuestión é que perspectivas realistas hai para que isto, o de que se empecen a pagar pola captura do CO2 que fan as granxas en extensivo, se tiveras que dicir de 0 a 10, como de realista, ou que nota lle poñerías? Yo es que soy gallega y te voy a contar, depende, o sea, que va a ser que no. Pero independentemente de eso, temos que ter en conta que cando se fan cálculos de emisións hai cousas que non podes computar. O solo galego, que xa digo que supera con creces o carbono de outras zonas, non se pode computar, porque depende do ano en que plantes, o sea, que decir, non ten sentido porque ti ves o que hai, pero que a idea cando falamos do carbono, os gases de efecto invernadoiro suberon moitísimo estos anos 90. Entonces, digamos que ese é un punto de inflexión para que se empecen a reducir. Entón, digamos que o que xa está non conta. É o que quero decir. Pero en Galicia temos capacidade para secuestrar máis, porque en Galicia, se os fixades, vamos a ver, cal é a miña idea? A miña idea é que se os fixades, se vos vedes, colledes, sacades unha mostra de solo, simplemente facedes unha cata, cortades, ou vedes como facedes nunha pradeira, vos vedes que están os 25 primeiros centímetros están oscuros, verdad? Bueno, eso é rico en carbono. Se vades a un castiñeiro, se vades a zonas con árboles, eso medra, vale? En Galicia a capacidade que temos que crecer forestal é tan grande que o que habría que computar é esa diferencia en altura que se produce e que de verdade se produce. É outro modelo que estamos intentando desenvolver. Posibilidades, a ver, digamos que o marco de referencia está aí, e o marco de referencia é a PAC. A PAC está dicindo que temos que ser climáticamente neutros, e polo tanto vai ter que empezar a computar cousas, non lle queda outra. E non podes encher non podes encher en árboles unha zona que xa está plenamente chea de árboles. Esa solución pasa por computar ese costo de carbono que se produce ano a ano por a gran cantidad de biomasa que nos producimos de forma efectiva. A PAC está aí, é dicir, ahora mesmo, hasta agora, a PAC viña de Bruselas, España adaptaba, Galicia adaptaba, e en cada sitio facían unha cousa. E Bruselas había cousas que decía isto non pode ser, ou isto sí. Un dos problemas grandes era a densidade arbórea, por exemplo, que limitaba os pagos da PAC. Ahora é o contrario, ahora é cada país que se busque la vida, digámoslo así, de forma moi coloquial, pero eu quero que me secuestres carbono. Como faz? Esa é un pouco a dúda, a historia. Vamos plantar máis árbores en Castilla, onde son as principais, porque eles non teñen árbores. Hai estudios, por exemplo, Garnica está pensando a ver como meter o chopo bordeando parcelas agrícolas, no medio das parcelas agrícolas. En Francia xa se está facendo, pero o potencial que eles teñen para secuestrar carbono é menor, porque teñen aí se xera un problema con outro servicio ecosistémico, que é a auga. Van ter que ter moita auga para manter eses chopos, e non é viable por eso. Entón, temos que establecer estrategias de medida fiables aquí que podan medir. Entón, cando vai ocurrir que é algo que se está pensando? Sí, que temos a iniciativa 4x1000 por unha banda que, é dicir, é unha roda moi, é dicir, vai como moi lento, non? Pero teóricamente vaise hacia aí. É un exemplo práctico, Xapón conseguiu meter o biochar como parte do seu cómputo de secuestro de carbono. E aquí, para facer biochar, temos todo o que queiramos, porque biomasa temos. Para facer biochar, o que necesitamos é biomasa e queimar sen oxígeno. Témolo. Entón, quero decir
E eles foron capaces de cambiálo, pois outros países tamén o fan. O que pasa que, bueno, España é complicada porque ten moitas comunidades autónomas, Galicia é a gran olvidada moitas veces porque temos uns sistemas moi específicos que non coinciden pa nada cos demais. Entón, eu creo que ten que ser unha loita entre o que é a Xunta e o Ministerio. Eso dependería primeiro do Ministerio e despois, que é máis difícil, que aprobe o Ministerio ou que aprobe o IPC? Se os números están ben feitos, se as contas están ben feitas, se ti convences o tal, o IPCC non ten problema. Eso é un mecanismo que está establecido. O que pasa co Ministerio está en toda España. Eu creo que ten que ser unha aposta forte por parte da Xunta para explicar, significar o tipo de sistemas que temos aquí, facer cómputos e modelos que podan ser aprobados. E ten que ser, sobre todo, moi sinxelos, non poden ser moi complicados, teñen que ser moi sinxelos que todos os entendamos. Vale? Por iso a idea que temos nos é, bueno, midamos cantos centímetros incremento a biomasa ao ano no solo. E dicís, un árbol tarda moito crecer. En Galicia non. Eu recordo un alemán que veu a ver un dos nosos ensaios de Pinus radiata nunha zona buenísima, onde eu tiña Pineiros radiata duns 25 centímetros de diámetro. El díxome, isto ten 80 anos. Dixen, non, isto plantei no eu. E tiña 20. É dicir, esa capacidade de cambio, ese custo carbono no solo, que por outra parte, onde máis tempo pasa, que tampouco se computa, vale? Está aí. Entón, o primeiro é ter a idea, que mecanismos temos para medilo. O segundo é despois ver como eso se pode argallar de unha perspectiva política. Eu quería comentar que isto que distica hai que mellorar o sistema do cálculo do carbono. Moitas veces os gandeiros tamén temos fragas que poden medrar. E como estabas apuntando ti agora, o nivel de secuestro de CO2 está a nivel España. Cando ti fas unha plantación ou tes un bosque ou que sexa, entón hai o problema tamén que o crecemento, como diste aquí, é o doble ou o triple, e, sin embargo, de cara ao Ministerio de Agricultura, compensa, o sea, ten o mesmo valor plantar en Almería que plantar aquí. Sí, no, me explico. Eu teño outra charla explicando como se fan os cálculos, o que pasa que me parece moi interesante o tema e creo que é importante, pero non a trouxe. Vamos a ver. O tipo de cálculo faise por especie, vale? E a taxa e a curva de calidade onde está imbricada. Entón, en Almería, se tú pos unha especie cuxas tasas de crecemento porque se lle engade auga é similar a daqui, contache igual, vale? Pero non é, digamos que Almería, pos árboles que teñen uns turnos, habitualmente en toda a zona mediterránea os turnos son entre 80 e 120 anos. En Galicia podemos ter zonas de 25, 30 e 40 anos, vale? Para o Ministerio vai por especie? Vai por especie, sí. Vai por especie, vai por especie e calidade de estación. Vale? Hai varias calidades de estación. Por eso necesitas o tema do diámetro para medir canto vai medrar. E necesitas curvas de crecemento axeitadas para telo. De todas formas, os árboles, cando falamos das fragas, non crecen de xeito exponencial, o sea, crecen de xeito exponencial cando son novos, pero chega un momento en que se estancan. Que ocurre cando se estancan? A árbore xa non che vai, o sea, o sistema que ten o Ministerio de computar ese carbono é de dúas formas. Se ti o tes pensado para cortar, por exemplo, un piñeiral, entón calcula o secuestro por modelos o secuestro de carbono que ti tes e o divide por 2, porque entende que a mitad do tempo estuvo pequeno e a mitad do tempo grande. Se ti tes unha masa forestal que tú queres establecer despois do 2012 e aumenta e vas a deixar ali esa tua previsión, entonces compútache todo. O tema aí é que o tema é o suelo, porque os árbores, unha vez que chegan á fase meseta de crecemento, xa non che vai computar, vai che afectar se che van dividir por 2 ou non, xo vas a cosechar, pero o tema é medir o solo, esa profundidade que estamos tendo. Non sei se che que respondín.
Eu quería facer un comentario, despois unha pregunta a Rosa, non? É dicir, é evidente que estamos nun momento, digamos, de cambio, de transición, moi complexo, non? Onde, e ademais estamos nun país raro, non? Un país raro onde pois podes escoitar o máximo responsable do medio rural decirlle un gandeiro de leite potente e novo cunha carga gandeira de 4 e pico vacas por hectárea, despois 2 semanas ou 3 semanas despois de ter aprobada a lei de mobilidade de terras, onde hai un capítulo específico para mobilidade de explotacións, banco de explotacións, dicir, mira, se non tes sucesión, é máis ainda que a mí non me gustan os eucaliptos, é moi probable que poñas eucaliptos, non? Con todos os matices que iso ten, non? Entre elas de poñer os eucaliptos na sao, etcétera, etcétera, non? Por iso digo, estamos nun país raro. É complexo tamén, onde se dan circunstancias como o caso que mencionastes aquí, de que unha cooperativa láctea pois fai un acto de contrición, paga a penitencia de producir leite, poñendo, supoño que eucaliptos, non? Ignorando, ademais, que o destino deses eucaliptos, por exemplo, pois é para papel, bueno, pois ese carbono vai estar fixado nesa madeira 2 anos, non? Se fora para a serra é outra historia, non? Isto me leva á reflexión que quería facer. Nestes momentos complexos, neste país complexo, hai que ter moito cuidado cos modelos. Nós no CIAN levamos tempo traballando en estudar, en comprender, digamos, a realidade que hai detrás destes modelos de cálculo, porque sabemos que dentro de pouco, pois nun envase aparecerá outro carimbo coa pegada de CO2, e entón non é trivial que sexa tal ou cual. É dicir, o debate entre modelos extensivos, intensivos, etc. Como resultado depende do modelo, moito cuidado que modelos utilizamos, moito cuidado, non? Entón, unha das nosas preocupacións, por exemplo, é que os modelos que se utilicen teñan en conta as singularidades das explotacións galegas, non? Dito de outra forma, se a miña explotación, evidentemente non é Normandía, pero si hai parcelas que están rodeadas de setos, de sebes vexetais, iso ten que contar. O carbono dos pastos, coincidindo co que decía Rosa, ten que contar, evidentemente, non? E ten que ser valorado, non? Porque hai modelos que non o fan, e entón non é trivial que se utilice un modelo ou outro modelo. E moito cuidado, porque iso, xa digo, pode ter un efecto moi importante. E eses modelos, igual que as pistolas, hai que ter moito cuidado, que se poden disparar, non? Iso é ata aquí o comentario que quería facer. E despois a pregunta a Rosa é que en que medida, un pouco xa che fixeron antes a pregunta, non? Pero ti que andas aí, en que medida o feito de que se fixe ou se deixe de fixar carbono nunha explotación vai a ser remunerado, porque da mesma forma que todos sabemos efectivamente que o que é o mercado regulado de CO2, non? Que fai pechar empresas ou potencia outras ou fai subir a luz exponencialmente como está subindo agora, na tua opinión, cando se vai a traducir e de que forma, non? As explotacións, en realidade, poñendo os pés na terra, non? A ver, yo soy científica, quiero decir, yo no estoy en la cabeza del ministerio, no te puedo contestar cuándo va a ocurrir eso. O que sí sei é que hai un bule-bule en donde a idea é pagar por o carbono secuestrado. É dicir, hai un bule-bule que xa leva moitos anos, non solamente por carbono secuestrado, e un pouco en consonancia co tema do eucalipto, senón de pago por servicios ecosistémicos, porque hai máis que carbono, hai calidade de augas, hai biodiversidade. O eucalipto, a ver, dende un punto de vista obxectivo, se eu levo todo a charla dicindo que o truco é que temos a nosa produción de biomasa importante, vale? Eucalipto é unha especie que produce moita biomasa en moi pouco tempo, vale? Pero eso non deixa de ser, eso é certo. Entón, alguén que colla o que dice Gonzalo, alguén que colla eso así, colle ese modelo e dice, eu planto eucaliptos e arreglo o problema. Non, porque para min hai moitas máis cousas co secuestro de carbono que fai o eucalipto. Primeiro, un dos motivos polo que se divide por 2 é
precisamente para penalizar especies de crecemento rápido que van a ser colleitadas. Segundo, o eucalipto non é unha especie que proclame servicios ecosistémicos, que produza servicios ecosistémicos en Galicia. Los pagos por eucalipto, por plantacións de eucalipto en Australia, fanse sempre e cando manteñas eucaliptal 100 anos na zona, senón non che pagan un peso, porque ti o secuestras moito, pero que di Gonzalo, a tasa de permanencia ali é reducidísima. A colación co que ti dis, Gonzalo, eu estou completamente de acordo. Eu recordo fai xa non sei se 15 anos ou algo así, estaba preparando unha clase e de repente atópome cun libro da Xunta que falaba do valor ecolóxico das masas forestais en Galicia. E cal non foi a miña sorpresa de que pintaban unha piña con distintos colores e deronlle moito máis valor a Mariña Lucense que aos Ancares. Eu quedei abrallada. Dixen, expliquei a miña clase, expliquei o que ti dis, non? Que hai que ver, non saber, hai que ver a capacidade de carbono que ten, sino os servicios ecosistémicos que produce. E dende logo o eucalipto non... Aquí, por ser unha especie foránea, pois casca a biodiversidade, daña a biodiversidade, e encima ten un elevado risco de incendios, que acaba facendo non somente que ti teñas o tema do secuestro de carbono, sino que pode chegar a emitir grandes cantidades, masas. O sea, creo que hai que poñelo en contexto, e desde logo non solamente carbono, sino outro tipo de servicios ecosistémicos que tamén se teñen que ter en conta, como son a biodiversidade, desde logo, o tema, a calidade da auga, etc. E iso sí que está un pouco nas estrategias políticas a nivel global. A agroforestería está tendo tanta relevancia que acaba de mandar en xullo deste ano a Comisión Europea, para que nos hagamos idea de os cartos que van a poñer. A mellor para Galicia non ten tanta tal, pero bueno, vai facer plantacións de 3 billóns, está propoñendo facer 3 billóns de árboles en toda Europa para conseguir, pero non billóns de árboles en masas forestais, como se fixeron nos anos 90, sino en billóns de árboles asociados a terreos agrícolas para pagar ese secuestro de carbono que van facer. Ben. Bueno, grazas, Rosas. Seguiremos se hai máis dúbidas e máis, pero temos que seguir adiante co programa. Eloi, vasnos presentar as experiencias de José Claudino co manexo de cabras. Vamos alá. Sí? Estas xornadas están dedicadas esencialmente ao tema da cabra aquí nos Ancares. Pois, eu traballei fundamentalmente aquí con José de Teixeira, que foi o maior cabreiro dos últimos 35 anos nesta zona de Cervantes, e, pois é unha experiencia directa, e, ademais, tuve unha precaución de ir fotografiando por períodos en diferentes períodos de 4 ou 5 anos as mesmas parcelas, e entonces podíase ver que era o que estaba pasando, non? Vades ter sorte que non se vai ver prácticamente nada, co cual se acortará moito a charla. Isto que vedes aí que está en inglés arriba é a primeira diapositiva. E puxena nun evento que houbo en Bruselas no ano 2015, que era sobre o pastoreo en comunales en Europa. O sea, hai que pensar que, por exemplo, este concello o de Navia e o de Cervantes, que se entrelazan aquí, pois son concellos que teñen máis do 50% da súa superficie comunal, non?
Entonces, era consecuencias da falta de pastoreo. Isto era o incendio que houbo na Limia no ano 2014, na que me parece que arderon como 5.000 hectáreas ou unha cousa así. Que pasa? Por que se produce eso? E non estamos falando dunha zona de grandes montañas, sino que estamos falando dunha zona fundamentalmente chá, pero que está abandonada. Co cual, claro, sí, había moito carbono acumulado, pero ese carbono desacumulouse en 3 ou 4 días. A parte da desgracia sobre os efectos sobre a biodiversidade, etcétera, e as enormes cantidades de carbono que se liberan á atmósfera. Sí. É que como vexo tan mal. Bueno, aí temos, este foi o incendio do aquí de Cervantes, que tamén queimou 4.000 hectáreas, pero xa nunha zona moito máis difícil, no ano 1997, e aí xa o traduzo de consecuencias da falta de pastoreo. E ademais hai unha cousa moi curiosa, porque é a mesma zona, non veredes nada, isto está queimado, e ao outro lado son os montes de Deva, e os de Deva, bueno, non ten nada que ver con isto, pero chamou má atención, tiñan un carteliño que poñía finca Deva prohibido el pastoreo. E claro, as consecuencias son aí, vamos, non quero dicir só de Deva, porque arderon precisamente aquí nesta zona de Ancares, esas 4.000 hectáreas foron fundamentalmente nas zonas nas que máis ten desaparecida a actividade gandeira. Bueno, vedes algo? É que eu non vexo casi nada. Bueno, este é o último, o incendio do ano 2017, que foi pavoroso aquí, e que ademais aconteceu a mediados de outubro. E aquí, pódome poñer aquí no medio de vosotros, porque é que senón non o vexo. Bueno, vamos pasar. Bueno, e isto é unha foto feita de Coruxedo, precisamente os que nos estuveron onte cantando aquí, estuveron cantando o David Salvado, pois parece ser que comprou casa aí en Coruxedo. Esta é unha foto feita no ano 2001, e todo, xa estaba abandonado Coruxedo, desde había anos, pero o que eu quería dicir é que todo o entorno de Coruxedo e en gran parte dos Ancares, de todas estas zonas, é algo que tradicionalmente estuvo determinado polo lume. O lume foi o que determinou a acumulación de biomasa e cada certo tempo prodúcese un incendio. O que pasa é que non eran os incendios de sexta xeneración que falan agora. Aí nese mapa podedes ver algo, esa zona máis de color casi roxo é a zona onde se producen os maiores incendios de toda Europa. Estamos falando de Galicia, Portugal, e despois tamén aparece a zona do Adriático. Somos nós. E por que nós? Bueno, pois porque temos unhas condicións de humedade, crecemento rápido, gran acumulación de biomasa e, sobre todo, pois, grandes zonas de abandono. Paso rapidamente. Entonces, do que falo é do gando e do control da vegetación. Ben, ese é un tema que se sacara nos anos 70 nos traballos de Sineiro, Coldo e toda unha serie de xente no Cián, que é a vegetación espontánea do monte. Vou meter que chegar un pouco porque desde aquí non leo. Bueno, o primeiro era a explicación do que é a vegetación espontánea do monte, é que, sobre todo, nos terreos dos Ancares, pois, bueno, o que temos é que, en todas as montañas galegas, pois, o pastoreo do gando en moitas zonas foi desaparecendo, aquí menos, porque polo menos hai actividade gandeira ligada ao vacuno, pero concretamente no pasado, pois, as familias, estou falando de anos 60 para atrás, anos 70, pois as familias tiñan a mellor 50, 60 ovellas e cabras e había un sistema de beceira, un sistema de pastoreo que mantiñan os montes rasos. Non existía nin a mitad do que existe hoxe. Decía onte Bernardo de Allariz que había máis árboles que nunca e é certo.
Xa digo, cabras e ovellas porque era un sistema de vida. Por que eran importantes, por exemplo, as ovellas? Pois as ovellas, máis que pola carne e por todo eso, eran importantes pola lá, porque con eso facíanse roupas de abrigo. E, bueno, e outras cousas tamén, por suposto, tamén se comían, se non morrían ou se non as levaba ao tolo. Eran importantes para a supervivencia, pero tamén deixou moita xente marcada. Porque, claro, parte da súa infancia, ainda o explicaba a mãe de Oliver cando subimos aí ao castro un día, claro, ela andaba por aí coas cabras. E pasar a infancia correndo detrás das cabras e dos montes, pero tamén hai xente que unha persona que iba a vir de Madrid que tamén de alguna maneira tiña saudade deses tempos. E despois, pois, xa digo, naqueles tempos había un sistema de beceira, de turnos, e, sobre todo, había poucos incendios. E os incendios que había eran incendios que eran controlados e, sobre todo, de baixa intensidade. Claro, agora cando falamos dos incendios de sexta xeneración, como o que ocorriu en Rivas de Sila e Quiroga, como o que aconteceu en Sierra Bermeja, que non hai posibilidad ninguna de paralos. Ninguna. Bueno, se chove, como ocorriu nos dous casos. E xa digo, todo este sistema, pois, empeza a desaparecer nos anos 60, nos 70 xa está, e nos 80 morre. Os últimos que quedaron foi na zona de Ourense, as últimas beceiras en Vilariño de Conso, e claro, porque tiñan un sistema que era o da que por cada 10 rixelos, como lle chaman eles, había un día de res, o sea que tiñas que ir co pastor. E despois, claro, dicen, non, para ir menos días, un reducía. Pois eu tamén quero ir menos días, co cual reducían todos, e ao final, coa mitad do rebaño, pois había que ir os mesmos días, entonces, non, pois eu vendo todo, co cual venderon todos. Isto, por exemplo, podíamoslo ver aí, eso que se ve aí é un curro, todo isto pois desapareceu na Serra da Queixa nos anos 80 e en 5 anos había un rebaño de 1.200 ovellas e cabras, en 5 anos desapareceron por este sistema da aceleración da ronda da beceira. Por exemplo, isto eran 1.200 ovellas e cabras nos montes de Castiñeira en Vilariño de Conso. Hoxe non están. E claro, agora nesa zona pois producense incendios voraces. A alcaldesa de Vilariño de Conso queixábase da mau criminal e tal e cual, pero a mau criminal sempre estará aí. O caso é que se situáramos isto non ocurriría. Bueno, cales foron as causas? Bueno, pois todos sabemos, foi a migración, foi a buscar outras maneiras e, sobre todo, o non os que quedaban, o non actualizar os sistemas de manexo. Porque, claro, xa non hai xente para facer esas beceiras, nin para facer esas rondas, nin se traballou neso. Porque vosotros, se viñestedes para aquí agora, os que viñestedes e que subistedes por San Martiño da Ribeira, veríades moitos fíos de pastores eléctricos. Eso foi a gran revolución que houve aquí nos últimos 20 anos. Por eso vemos toda esa zona de pastos por aí arriba e vemos tanto gando, fundamentalmente, porque se traballou na transformación de zonas de monte, se xuntaron de alguna maneira, aínda que as antiguas searas, e sobre todo a electrificación, o sea, de alguna maneira, pois é o que lles permite a esta xente manexar animais dunha maneira que sexa fácil e cómoda. Por que se foron os que se foron? Foronse porque era incómodo vivir, non se quería vivir. Entonces, sobre todo, traballo moi duro. Oxe, afortunadamente, pois, ganas en autoestima porque as condicións son bastante millores. Xa digo, sinto eu deber traer o ordenador, polo menos desde ali líavos. Bueno, todas estas cousas foron desaparecendo. Aquí hai unha experiencia que é unha lástima que non se vexa, pero conto volar rapidamente. Un colega noso, Coldo Soro, aí en Asturias, nunha zona similar a esta, pois nos anos 92, pois dividiron a parcela de monte, nunha puxeron cabras e outra puxeron ovellas.
Entonces, claro, coa vegetación espontánea, onde había toxo, había xesta, había uz, había, sobre todo, brezo, o sea, sí, uz. E onde actuaron as cabras, pois consumiron bastante ben a vegetación espontánea. Donde actuaron as ovellas, o consumo foi moito menor. O ano seguinte, que sería a seguinte diapositiva, se vira ben, pois fixeron un cambio e ao final quedou e o último ano quedou todo aberto. E bueno, donde solo houbera ovellas, donde houbo cabras, estaba moi rebaixada a vegetación, incluso casi empradecida. E donde solo houbo ovellas, pois era donde persistiu máis o mato, había un mato menos controlado, vamos a chamar. É unha pena que non se vexa. Despois hai moitos, o sea, que comen os animales? Esta é unha experiencia feita en Cataluña, o Quercus-Iles é a encina, aquí só as temos na zona de Becerreá, zonas calizas de Becerreá, pero, bueno, equivaliría aquí o que temos o Quercus pirenaica, que é bastante interesante. Entonces vemos que, por exemplo, do que sería dentro da especie dos carballos, pois, por exemplo, as ovellas comen moi pouco, 3,6 dentro da súa dieta. As cabras, pois xa o sea, prácticamente multiplican por 5 veces ou por 4 ou por 5 veces o que son capaces de comer as ovellas. Por exemplo, a Erica arbórea, aquí o que abunda é fundamentalmente a Erica tetralis, pois as ovellas siguen comendo pouco, aproximadamente un 9,3, en cambio as cabras duplican esa cantidade a capacidade de consumir uces. A calluna, pois, por exemplo, as ovellas xa comen, é menos leñosa, comen moito máis do que comen as cabras, e outras leñosas, pois, as ovellas tamén as consumen, estamos falando das xestas, estamos falando, etcétera, de todas estas especies, pero as cabras comen o doble. Que quere dicir? E sobre todo de herbáceas, pois as ovellas comen prácticamente o 50%, en cambio as cabras baixan hasta un 17%. Quero dicir, as cabras son animales pioneiros, os animales que entrarían nunha... O sea, para un control de todo o que temos aquí, pois o animal pioneiro, lóxicamente, debería de ser fundamentalmente a cabra, aínda que non excluye, xa digo, outros, é un pastoreo complementario. Na mesma experiencia, pois tamén hai o que comen no outono, o que comen na primavera, o que na primavera temprana, na primavera tardía e no brao. E, bueno, sempre depende moitas veces da disponibilidade do pasto, claro. As herbáceas consúmense máis na primavera tardía, o sea, sobre todo na primavera, porque é cando máis abundan, e no outono e inverno consúmense menos porque é o que menos abunda. Eso xa digo, podedelo ver na página web. Despois hai os traballos que se fixeron concretamente, isto foi nunha zona de eucaliptal en Zas xa nos anos 90, Antonio Rigueiro, controlado con cabalos, por exemplo, a parcela pastoreada con cabalos, pois o mato tiña uns 20 centímetros de altura e a non pastoreada pois estaba en 1,5 metros. E despois a biomasa que había eran desde 10 toneladas de materia verde hasta 45. Aí está a clave de todo eso. Hai máis estudios, por exemplo, o feito en Pinar o Marco da Curra por como se chama, Silva Pando, pois tamén a biomasa pasa de 40 a 50 toneladas a 0,5 a 2, 3 anos despois de pastoreo con cabalos, e a altura media de máis de 2 metros a 10 ou 15 centímetros. E isto, se nos vamos ao que ocorriu, agora pasamos a Teixeira, aquí está José, que foi o artífice, dice, é unha aldea como esta, o sea, coas mesmas dificultades de 4 casas, verdad, José? 6, bueno, vale.
Sí, José era, sigue sendo, bueno, hai outra familia ali agora, non? Mais ou menos. Pero eran dous habitantes, pero chegou un momento en que José era o único. 180 hectáreas de monte, estuveche traballando en Bilbao e por aí, non? Aos 21 anos, que che pasou para... Que pasou? Que me pareceu que me podía ganar mellor a vida entonces. Claro, vale. Entonces, unha pequena explotación familiar, 5 ou 6 vacas, terreno moi difícil. E no ano 1976, me parece que foi, compra 2 cabras, non? Acórdame que me dixo a mai de José, dixo, e meteunolas a traición. O sea, engañounas. Pero a palabra foi exactamente esa. E despois comprou ya un das Nogais outras 40, me parece, non? De Cervantes. Compraxe outras 40. Aquí en Vilaver. No, en Noceda. En Noceda de Cervantes, moi ben. Bueno, compra 40, pero non ten ningunha experiencia no manexo das cabras. Entonces parenlle fora, perde os cabritos, despois aparecen, ao mellor aparece algunha con cabrito, outras sin eles e tal, pero a conta deso vai aprendendo. Entonces, bueno, como ve as cousas, dice, como as meteu a traición, e o monte que ten do que dispoñía é un monte moi malo, solo hai carqueixa, uz e carpanza, verdad? O sea, era peor, o sea, bastante peor que este e ademais moi pendiente, imposible de mecanizar. E bueno, vai a incorporación, a colles 808, creo que lle daron 800.000 pesetas, non? Sí. E co compromiso de checar a 190 cabras reproductoras. E despois, anos despois, acolleuse outro para comprar outros 100 animais. Bueno, era a expectación da comarca. Onde vai este? Onde vai? Tal. Bueno. E despois, no ano 1977, como había 180 hectáreas de monte veciñal en Mancomún, pois acollese ao plan de mellora de pastos e tuvemos os nosos problemas. Cuidado, entre ele e máis eu, tuvemos algún momento de certa tensión. Pero en que consistía o plan? O sea, había un terreno moi malo, moi pendiente, imposible de mecanizar. O sea, con decirvos que das 180 hectáreas